Bos días. Muitísimas gracias pola súa atención. Vimos de rematar a 11ª Conferencia de Presidentes, que acaba de rematar fai unhos 20 minutos, e como ven sendo habitual cada domingo, comparecemos para dar conta do contido e alcance da referida reunión. E como ven sendo habitual tamén, antes de nada, o máis importante, que é a situación da pandemia na Comunidade Autónoma de Galicia desde o punto de vista das personas afectadas. Neste momento, a situación sanitaria de Galicia se pode describir do seguinte xeito. Hai 61 pacientes que permanecen hospitalizados como consecuencia do COVID-19, 12 permanecen, ademais, nas unidades de cuidados intensivos, 796 pacientes siguen evolucionando con normalidade nos seus domicilios e o número de falecidos ascende a 613. Isto é realmente a cifra dramática que está a vivir Galicia, cada vez con menor intensidade, pero eso non significa que non nos esquezamos do que realmente ocurriu e sigue ocurrindo. A radiografía clínica, pois, con estos datos, acredita que estamos de forma continua nunha curva descendente iniciada na segunda semana de abril, no senso de que cada vez hai menos personas ingresadas, cada vez hai menos personas en UCI, cada vez hai menos personas que falecen no mesmo día, cada vez hai máis personas de alta, cada vez, en definitiva, hai menos virus, menos contaxio e menos circula o virus pola comunidade autónoma. Deste xeito, o número de hospitalizados hoxe supón un 93,5% menos respecto ao pico da pandemia, que chegou a ofrecer unha cifra de 1.116 personas hospitalizadas. A presión nas UCIs é un 93,26% menor ao pico da pandemia, que supuxo 178 personas hospitalizadas nas UCIs, e o que a nós nos parece máis importante, a mellora de evolución da pandemia mantense a pesar do proceso de reapertura. Levamos 15 días na fase 1 da pandemia e a pesar desto, certamente seguimos controlando ese virus. Ao longo da fase 0 tiñamos unha media de 8,81 casos positivos diarios por PCR e ao finalizar a fase 1, hoxe mesmo, estamos na media de 0,73% das probas realizadas. Esta melloría é ademais común ás catro provincias e en 306 concellos dos 313 que conformamos en Galicia rexistran casos de transmisión comunitaria nos últimos 3 días. 303 non teñen ningún tipo de transmisión comunitaria nos últimos 3 días. 289 non aparecen virus nos últimos 7 días e 252 concellos non apareceron virus nos últimos 14 días. O 64% das camas das unidades de cuidados intensivos están baleiras neste momento na comunidade autónoma, é dicir, sin pacientes, e tan só o 3% das camas de UCI son ocupadas por patoloxías COVID. Do mesmo xeito que tan só o 1% do total de camas do Servicio Galego de Saúde están ingresados pacientes por patoloxía COVID e permanecen baleiras o 48% do total das camas do Servicio Galego de Saúde, 3.534 camas sin pacientes, é dicir, sin ingresos na comunidade autónoma a data de onte ás 21 horas. Por tanto, hai que valorar que polo momento a apertura que supuxo pasar de fase 0 a fase 1, é dicir, os últimos 15 días, non se traduxiu en empeoramento da situación vírica. ao contrario, estamos en mellor situación hoxe, 15 días despois, cando finalizamos a fase 1, do que estábamos no momento en que a iniciamos. Eso significa, pois, que mañá podemos comenzar outra fase, a fase 2, con maior mobilidade, con maior actividade económica, con maior relación social entre nós, e é unha nova etapa que é producto, na nosa opinión, de dúas causas. En primeiro lugar, da anticipación dos servicios sanitarios de Galicia á pandemia e, en segundo lugar, do esforzo colectivo do pobo de Galicia durante todas estas longuísimas semanas. No día de mañá para moitos galegos empeza unha fase a que estábamos agardando e por iso entre todos debemos de seguir sendo responsables, non baixar a garda e utilizar as únicas vacinas que neste momento existen no mundo que se compoñen de un principio activo que é realmente a distancia física de 2 metros entre as persoas e que se engade tamén a principios importantes como é a hixiene continuada das mans e a mascarilla cando non podemos manter esa distancia mínima de 2 metros. Son peticións que volvemos a reiterar. Todo o que conseguimos durante estas últimas 8 semanas temos que conseguilo para sempre, e sería un inmenso erro que pola relaxación social e polas conductas individuais impropias volvéramos outra vez a ter brotes ou rebrotes da pandemia, e eso suporía todavía unha situación económica e social máis difícil, digo todavía, da que vamos a vivir e na que xa estamos vivindo. Peticións que volvo a reiterar, que na súa inmensa maioría estamos a cumprir en Galicia, por tanto, peticións que hai que adecuar ao novo momento que por fin vamos a empezar a vivir a partir das 00 horas de hoxe, é dicir, a partir do próximo luns. Esa adecuación ten que comenzar tamén polo propio Goberno central, e así llo pedín ao presidente do Goberno central. Que se adecúan medidas concretas que na nova situación na que estamos carecen de sentido. En segundo lugar, que se adecúen os instrumentos para xestionar o novo contexto económico-social. E, en terceiro lugar, que se adecúen tamén as formas e as mensaxes políticas que trasladamos aos cidadáns. Respecto ao primeiro aspecto, agradézolle unha vez máis ao Goberno central que fose receptivo a bastantes propostas que xurdiron dos epidemiólogos e do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, é dicir, da Xunta de Galicia. Como, por exemplo, e agradecín ao presidente do Goberno e a todo o seu goberno que fora sensible con Galicia cando permitiu saír os nenos ás rúas, cando as restriccións fosen menores para o rural que para o urbano, cando se aceptou o deporte individual, correr, andar en bicicleta, surf, deportes individuais sin contacto físico, ou tamén cando se permitiu a caza e a pesca na comunidade autónoma e no resto de España, ou cando se veu a permitir a partir do luns, como pedimos a semana pasada, que familias completas podan pasear xuntas, ou cambiar de concello cando se fai deporte. É certo que cunha distancia moi limitada de 5 quilómetros, pero eso é máis do que había antes. Pero seguimos pensando que hai aspectos nos que aínda se pode mellorar especialmente. Dunha forma moi clara, volvemos a insistir e a persistir nos aspectos de mobilidade interna dentro de Galicia. Neste sentido, insistimos na necesidade de abrir a mobilidade entre as provincias galegas, entre as cidades de Galicia, entre os 313 concellos da comunidade autónoma. Pedimos e pedín que se reconsidere, polo menos, espero e desexo, polo menos xa nesta fase 2. Por exemplo, nas zonas limítrofes non ten sentido, insisto, volver a utilizar un trazo no territorio que designa as provincias alá por 1833, século XIX, para xestionar unha pandemia na terceira década do século XXI. Non ten sentido que alguén de Ribeira poda quedar con unhos amigos, ata 10, en Ortigueira para acudir á terraza dun bar e que, sin embargo, alguén de Melide non poda acudir a Palas de Rei a visitar a un irmán ou a un familiar. Igualmente, pensamos que a mobilidade provincial, por suposto, debería estar autorizada dende xa, en todo caso, para visitar os familiares de segundo grao, para as visitas aos menores tutelados e, por suposto, para visitar os maiores, os nosos maiores, que poden estar en residencias en provincias distintas de onde viven os seus fillos ou os seus netos. Tamén entendemos que se debe permitir aos estudantes algo tan elemental como ir a recoller os seus apuntes e os seus enseres Cando teñen un piso ou unha pensión cerca da súa universidade e esta súa facultade está en distinta provincia do seu domicilio. Tamén entendemos que para reactivar a economía local e para reactivar o turismo, o lóxico é que alguén de unha cidade poda ir a outra cidade de outra provincia para acudir, a partir do próximo luns xa autorizado, a unha praia, ou que alguén poda acudir á súa segunda residencia cando a ten nunha provincia distinta á provincia do domicilio habitual. Isto é reactivar a economía, reactivar o turismo e tamén reactivar as relacións sociais. En consecuencia, todo isto lle volvemos a plantexar ao presidente. Isto é algo que hai semanas que pide a Xunta de Galicia e está fundamentada, insisto, non en criterios máis que en evidencias epidemiolóxicas. E eu pido que se atenda porque é difícil de explicar, volvo a reiterar, que se poidan ver 10 amigos na provincia, pero os fillos e os netos e os avós non se podan ver entre sí, polo feito de que vivan en cidades pertencentes a provincias distintas. Galicia é unha cidade única É unha cidade única con 2.700.000 habitantes. É unha cidade única policéntrica, que ten sete centros máis habitados, que son as sete cidades grandes de Galicia. Pero realmente Galicia é un único territorio cunha situación epidemiolóxica igual e, polo tanto, sin risco para que podamos ir de unha provincia a outra entre cidades que distan entre sí entre 60 e 100 quilómetros. Todas as cidades de Galicia están conectadas nese ámbito kilométrico, nesa distancia kilométrica. Por tanto, insisto, volvei a pedirlle ao presidente que o reconsidere. Igualmente, tamén fixemos unha pequena aclaración no relativo ao disfrute das praias que está autorizado a partir de mañá na fase 2. As condicións que se propón no Boletín Oficial de Estado que habilita a utilización das playas, na nosa opinión, está pensado maioritariamente no Mediterráneo, pero pouco está pensado no Cantábrico e no Atlántico. Para concretar os aforos máximos das playas que exixe o Goberno central, entendemos que esos 6 metros sobre a liña de pleamar, que supón, na interpretación estricta, na práctica, vetar boa parte dos areais de Galicia. Si para concretar o aforo de unha praia se ten que ter en conta os 6 metros de pleamar desa praia, haberá moitas praias, moitos areais que non se podan utilizar. Por lo tanto, parece razonable, se os concellos así lles parece, que unha cousa sexa o aforo en pleamar e en baixamar. Son cousas distintas porque senón, si para concretar o aforo hai que ter en conta os 6 metros de pleamar, automáticamente moitos areais de Galicia en moitos lugares do país non poderían ser utilizados prácticamente por ninguén, ou, ao mellor, por 4 ou 5 persoas. O presidente abriuse a estudar tanto a mobilidade entre as provincias como o aforo nas praias no relativo á liña de 6 metros de pleamar. E eu espero que ambos os dous compromisos de estudio, de reflexión e de proposta podamos coñecelos canto antes. Por outra banda, tamén alertei ao presidente do goberno que a falla de planificación por parte do goberno central do medio e de longo prazo a veces se produce. Dá a sensación de que se xestiona moitas veces de forma apresurada, no curto plazo, e que a estas alturas hai áreas que cómpre preparar, porque non son decisións menores. O presidente onte na súa convocatoria ante os medios de comunicación e hoxe na conferencia de presidentes nos alertou de que a partir do mes de xullo España poderá recibir turismo estranxeiro. É dicir, a partir do mes de xullo haberá posibilidades de que nos hoteis españois e, en consecuencia, galegos se podan recibir personas de calquer lugar do mundo ou, polo menos, na maioría dos lugares do mundo. Pero realmente non temos ningún protocolo de rebrote ou brote no caso de que se volvan a producir. Pensamos que o Goberno central debía ter un plan, unha folla de ruta para afrontar esta situación e compartila. É certo que o Servicio Galego de Saúde ten un plan de rebrotes. Pero o certo é que este plan, si ahora vamos a recibir a turismo estranxeiro a partir de xullo, debería ser un plan único, porque o orixe dos países que estén autorizados os seus habitantes para vir a España, eso é unha decisión exclusiva do Goberno central. A segunda parte da nosa intervención se referiu á situación social e económica, con dous aspectos concretos. Pouco sabemos de cal é o plan do Goberno central en relación con dous temas: co ingreso mínimo vital e co reparto con criterios concretos e cantidades específicas do fondo dos 16.000 millóns de euros que levamos semanas falando que se transferirán ás comunidades autónomas, pero que de momento aínda non temos concreción de cantidades. No que se refire ao ingreso mínimo vital, e pese a que parece ser que se vai aprobar en 48 horas o próximo martes, non sabemos cal é o seu deseño, tampouco sabemos si se vai a solapar coa renta de integración social de Galicia e as 10.000 personas que están cobrando a renta de integración social de Galicia van a cobrar esa renta mínima vital ou, pola contra, van a coexistir dos sistemas, un da propia renda vital de Galicia e da renda vital do Goberno central, todo este tipo de cousas, dado que xestionamos os servicios sociais desde o punto de vista da renda mínima ás comunidades autónomas, deberíamos de coñecelas. Lamentablemente, a 48 horas da súa aprobación aínda non as coñecemos na súa concreción. E o seguinte punto son os criterios de reparto dos 16.000 millóns de euros. Necesitamos coñecer os criterios de reparto e necesitamos coñecer que cantidad de diñeiro lle corresponde a Galicia para poder anticipar e poder xestionar programas de recuperación económica e programas de recuperación social. O Goberno nos dice que haberá unha primeira entrega no mes de xullo, outra en setembro e novembro e outra en Nadal, en decembro. O que parece razonable, se é que non se pode desembolsar antes as cuantías, polo menos saber de que cuantías estamos falando para que se poda xerar crédito e podamos, dende xa, intentar propoñer propostas, concrecións, fondos sociais e fondos económicos para a recuperación social e económica de Galicia. E por último, o terceiro apartado se refire aos instrumentos que as administracións temos que xestionar no futuro. Durante toda a crise, a nosa preocupación esencial ha sido la idea de comunidad responsable. De comunidad responsable desde el punto de vista del gobierno, por supuesto, de que Galicia sea una comunidad responsable desde el punto de vista de los ciudadanos, de manera que hubiera una doble corriente de confianza entre los ciudadanos y las instituciones y entre las instituciones y los ciudadanos. Los gallegos hemos dado muestras de un gran civismo y un gran compromiso. No ha habido tensiones en la comunidad autónoma. A pesar de no poder estar en la calle, a pesar de que cuando pudimos estar en la calle nos tenemos que recoger a las 23 horas todos los días, a pesar de las franjas horarias en las que podemos salir a la calle los menores, las mayores de 14 y menores de 70, los mayores de 70, a pesar de que ha habido muchas empresas, muchos comercios que no han podido abrir y que ahora empiezan a abrir de forma limitada, ha habido un gran civismo y un gran compromiso. El Gobierno gallego ha aceptado todas y cada una de las resoluciones del Gobierno central como mando único, con independencia de que a veces las compartíamos en su totalidad, a veces solo las compartíamos en parte y otras veces no las compartíamos. Pero hoy ya no estamos en la situación del 15 de marzo. Hoy ya no estamos en un límite de sanitario que estábamos en aquellas semanas. Hoy estamos en una situación epidemiológica mejor, hoy estamos más preparados ante posibles rebrotes, sabemos lo que tenemos que hacer en todas y cada una de las circunstancias y los ciudadanos tienen que ir recuperando los derechos y las administraciones tenemos que ir recuperando nuestras competencias estatutarias y constitucionales. El propio presidente Sánchez, al inicio de su intervención, nos comunicó que en los próximos días algunas o bastantes comunidades autónomas podrán salir del estado de alarma. Y ante eso yo le manifesté la voluntad de Galicia para ser una de esas comunidades autónomas que pueda salir del estado de alarma cuando finalice la fase 2, es decir, a partir del 7 de junio. En nuestra opinión, dentro de esos 15 días, si Galicia mantiene la situación epidemiológica que tenemos actualmente, incluso si la mejoramos, Entendemos que no estaría justificado estar en la misma situación en la que estábamos cuando teníamos el nivel de contagios peor, con un nivel de muertes lamentablemente muy intenso y con un nivel de contagiados en ascenso. Y por eso, una vez que el presidente del Gobierno planteó la posibilidad de que comunidades autónomas puedan salir del estado de alarma en los próximos días, yo entendí en las próximas semanas, pues le he trasladado de forma inmediata que Galicia sería una de las candidatas y que Galicia presentaría su candidatura para salir del estado de alarma, dada la invitación del presidente del Gobierno, para que en los próximos días, si la situación epidemiológica lo permite, haya comunidades autónomas que salgan del estado de alarma. Lo dicho, en el caso de que esto se pueda permitir, Galicia presentaría su candidatura y es evidente que nosotros plantearíamos, pues, una movilidad dentro de la comunidad autónoma, por lo tanto, que no se aplicase el estado de alarma dentro de nuestra comunidad autónoma, con independencia, lógicamente, de que hubiese cautelas para entrar ciudadanos provenientes de otros territorios con situaciones epidemiológicas distintas, es decir, menos favorables. Y con independencia, por supuesto, de que el Gobierno gallego establecería aforos, límites de aforos en determinadas áreas, en determinadas actividades y en determinados locales. En definitiva, esto es un futurible, pero que sepan los gallegos que nuestra opinión, si el Gobierno da posibilidades y nuestra situación epidemiológica así lo sigue garantizando, es que entendemos que en Galicia, dentro de la comunidad autónoma, no serían necesarias las restricciones de movilidad que tenemos todavía que estar padeciendo en este momento. En definitiva, ata aquí o resumen de esta conferencia, a 11ª conferencia de presidentes continuada dende os pasados domingos e, como sempre, sendo habitual, cóidense, porque os resultados de ese cuidado individual e colectivo se ve e se nota nos hospitais, nas unidades de cuidados intensivos e tamén na nosa recuperación económica e social, que está sendo difícil, será todavía máis difícil nas próximas semanas, pero certo verdad é que levamos un traxecto moi importante para recuperar a economía en Galicia e tamén para recuperar o benestar. Moitísimas gracias e quedo a disposición dos medios de comunicación no seu caso. Sí, bueas tardes. La región dice que todos los datos y las cifras indican que, pese a la posibilidad de rebrotes, lo peor de la crisis sanitaria está quedando atrás, y pide su impresión de cómo piensa que será el después en la comunidad, la forma de relacionarlos, la sanidad, la educación. Y, por otra parte, quiere saber si en su calidad de presidentes y gestores de las comunidades han pedido explicaciones del pacto con Bildu, que ha roto y puesto en evidencia discrepancias en el gobierno de PSOE y Podemos. A finales de xuño, ou o 7 de xuño, no caso de que o goberno acepte que haxa comunidades autónomas que o seu estado epidemiolóxico permita suprimir internamente o estado de alarma, é evidente que empezaremos, non sei se unha novedade, unha vida novedosa, pero sí unha vida que teña efectos todavía, efectos secundarios da pandemia. E o primeiro que temos, na miña opinión, que plantexar é evitar, na medida de todas as posibilidades, os riscos de rebrote que poda existir en outono. Ata fai poucas semanas se discutía que podíamos facer en xullo. Agora o Goberno de España acaba de decir que en xullo abre o turismo internacional, o cual significa que non só vamos a recibir turistas españoles do interior do país, senón tamén que podemos recibir turistas europeos, americanos ou de outros lugares a partir de xullo. Por tanto, o primeiro obxectivo do Goberno da Xunta de Galicia sigue sendo concretar, delimitar, pedirlle moitísima colaboración á xente. Quedamos en ter unha conferencia específica, monográfica, para a reapertura do curso escolar no mes de setembro, que é un momento epidemiolóxicamente complexo, sobre todo setembro e outubro, como consecuencia do número de turistas que entren en Galicia, tanto nacionais como estranxeiros, e como consecuencia tamén de que coa baixada das temperaturas poden vir enfermedades respiratorias como vén sendo habitual na tempada de outono que se inicia a partir do 21 de setembro. Por tanto, eu incidiría nese asunto, en evitar os rebrotes, en preparar o inicio do curso académico e o resto das cousas, por suposto, hai que centrarse na recuperación económica e na recuperación social. Número de personas en paro, número de personas en ERTE que se teñen que ir incorporando ás súas empresas, veremos con que intensidade poden abrir esas empresas, os impactos sociais que deixou a crise, son, sin dúbida, os obxectivos das próximas semanas. En relación coa decisión do goberno de pactar con Bildu determinadas consideracións, é certo que non as podemos compartir de ningún xeito. E non as podemos compartir de ningún xeito, en primer lugar, porque Bildu consideramos que non é un partido de Estado, ao contrario, xa ten dito moitas veces que non lle interesa como lle vai a España, porque é un partido que non acepta para nada a nación española, nin acepta para nada as normas de convivencia e a Constitución española. O que é evidente é que nos sorprendeu as manifestacións do presidente e dos seus equipos, dos seus ministros, dicindo que tuvo que pactar con Bildu porque o Partido Popular non apoiou o estado de alarma. Eu creo que o presidente non está moi orgulloso cando necesita acudir a este tipo de excusas. Cando alguén pacta con unha forza política non ten por qué excusarse, pacta porque considera que é o mellor. Por lo tanto, moi orgulloso o presidente e os seus ministros e o Partido Socialista non poden estar cando ten que acudir á excusa e botarlle a culpa do pacto entre o Partido Socialista, Podemos e Bildu ao Partido Popular. Dicir que o PSOE pacta con Bildu por culpa do PP non o cree nin o máis ferviente socialista. Eso non é posible. Eso non hai posibilidad de lograr que alguén crea que o Partido Socialista, Podemos e Bildu pactan a derogación íntegra da reforma laboral, entre outras cousas, porque membros do propio goberno están a favor de que se cumpla o pacto con Bildu e tamén membros do Partido Socialista, empezando pola portavoz no Congreso, aseguraron que eso era un acordo para ser cumplido, por eso o asinaron. Por tanto, esto nos preocupa, e nos preocupa dunha forma evidente que Bildu sexa un interlocutor por parte do goberno central e lle preocupa a calquer ciudadano responsable, con independencia que sexa galego, andaluz, vasco, catalán ou madrileño. La Voz de Galicia, aclarouse se os galegos poderán moverse a partir de mañá por concellos limítrofes de distintas provincias? No, non se aclarou. Volvimos outra vez a reiteralo, volvimos outra vez a reiterar a mobilidade entre provincias, volvimos a dar exemplos, exemplos claros que acabo de referir, entre un cidadán de Melide e outro de Palas de Rei, provincia de Coruña e provincia de Lugo, que están prácticamente colindantes, non se poden mover, e, sin embargo, se pode mover un cidadán dende o Vicedo ata Ferreira de Pantón. Non ten ningún sentido isto, non ten ningún sentido que en unha comunidade autónoma así se podan mover concellos limítrofes dentro da provincia, en distintas provincias, non ten sentido que unha persona, si queremos recibir a turistas no mes de xullo, que un señor da Coruña non pode ir a pasar un fin de semana ao Grove, ou que un señor de Ourense non poda ir a Monforte, non ten ningún sentido que unha persona que ten unha casa nas Rías Baixas ou nas Rías Altas, si é de provincias distintas, non poda acudir non ten ningún sentido que unha persona de Lugo non poda acudir á praia de Perves en Coruña. Este tipo de cuestións, xunto con non poder ir a visitar a un avó, a unha nai que está nunha residencia en provincia distinta, ou incluso os estudiantes que non poden ir a retirar os seus enseres e os seus apuntes si estudan nunha facultade que está en provincia distinta ao lugar da cidade ou do pobo onde residen todo isto nos parece que non ten ningún sentido e, dende logo, desde o punto de vista epidemiolóxico non é xustificable. Pero, eso sí, o presidente neste caso é a primeira vez que dice que vai a estudiar a mobilidade entre provincias en España, entendín. Se refería a min, dado que fixen a proposta, polo menos en Galicia, seguro que entendín ben, vai a estudiar esa posibilidad. Cadena COPE, teniendo en cuenta que esta es la primera conferencia de presidentes tras la convocatoria de elecciones, ¿ha hecho el presidente Sánchez algún comentario sobre las elecciones de País Vasco y Galicia? Sí,. A proposta de Lehendakari Urkullu, y posteriormente, lógicamente, también yo lo maticé, lo planteé, bueno, es evidente que tenemos unas elecciones convocadas en julio ya va a haber muchísimo movimiento en España, va a haber turismo nacional, turismo internacional, por tanto, hay riesgos de mucha gente en las calles y a tal efecto, pues le hemos pedido que colaborase para facilitar esa consulta democrática y, sobre todo, el papel primordial de la sociedad estatal Correos. Y a tal efecto, el presidente nos contestó que podemos contar con toda la colaboración y toda la cooperación para celebrar las elecciones de manera óptima. Esto fue en la expresión del presidente, que lógicamente entiendo que al lehendakari y a mí mismo, nos dejó tranquilos y esperanzados en que las elecciones, de acuerdo con la propia afirmación del presidente, se puedan celebrar de manera óptima. Alerta Digital augura una gran depresión económica en España y pregunta si ve posible la amenaza de corralito. No creo España bajo el euro y España bajo la jurisdicción monetaria del Banco Central Europeo como país de la Unión Europea que tenga esa dificultad. No la hemos tenido durante la crisis financiera, que entre todos conseguimos salvar, mantener los depósitos garantizados de los ciudadanos, a pesar de la venta de preferentes, a pesar de la quiebra de buena parte de las cajas de ahorro y algún banco en España, fuimos capaces de salvar la situación de los depósitos y la garantía de los mismos, y no creo yo que en el futuro tengamos ese problema. Las autoridades europeas no estarían en disposición de poder permitirse el lujo de que un país, la cuarta economía del euro, entrase en esta situación. Lo que sí veo es una profunda crisis económica, una profunda crisis de deuda pública y una profunda crisis de déficit público, sí lo veo, y una profunda crisis de desempleo y, en consecuencia, de todo lo dicho, una profunda crisis social. Sí lo veo, y esta es, junto con la pandemia, nuestra principal preocupación. ABC refírese á súa petición de que Galicia deixe o estado de alarma cando a comunidade supere a fase 2. Pregunta que criterios avanzou o presidente Sánchez para que as comunidades poidan abandonar o estado de alarma en próximas datas. E, por outra parte, que opina da retirada do nome de Manuel Fraga dunha rúa de Cedeira? El presidente Sánchez afirmó que en los próximos días varias comunidades autónomas podrían salir del estado de alarma. Esta fue una manifestación del presidente en su primera intervención. Considerando que el tercero en hablar, de acuerdo con el protocolo de aprobación de estatutos de autonomía, es Galicia, yo le trasladé al presidente que si Galicia seguimos como estamos, mejorando nuestra disminución de contagio y nuestra situación epidemiológica, que Galicia sería candidata a presentarse a eliminar el estado de alarma dentro del territorio de la comunidad autónoma, resguardándonos, eso sí, de entradas de ciudadanos que vengan de territorios en situaciones epidemiológicas peores que las de Galicia, por lo tanto, preservando la entrada de esos ciudadanos y, por supuesto, asumiría la comunidad autónoma su responsabilidad en la limitación de aforos, como lo asumimos 2 días antes de la declaración del estado de alarma, a partir del 13 de marzo, que concretamos aforos en los distintos locales y las distintas actividades en Galicia. Por tanto, el ofrecimiento del presidente ha sido un ofrecimiento explícito y así lo hemos entendido. No ha concretado, salvo que se haría en función de la situación epidemiológica de cada territorio. Eso es lo sensato, es lo correcto. No todos los territorios están en la misma situación. Habrá territorios en los que probablemente la movilidad debería de quedar reducida, pero hay otros territorios donde no hay ninguna razón para reducirla. El criterio que utilizamos hace 9 semanas no tiene sentido que lo utilicemos 11 semanas después, cuando la situación nada tiene que ver desde el punto de vista sanitario en la semana 11 que en la semana 1. Por tanto, me parece que es un criterio muy razonable y yo espero que se concrete. El presidente así lo ha dicho, por tanto, esperaremos que se concrete. La segunda cuestión. Sí, la retirada del nombre de una calle en Cedeira, Manuel Fraga. Pois é evidente que nun momento de pandemia, onde todos estamos chamando con independencia das discrepancias e das diferencias que podemos ter, todos estamos chamando á unidade, realmente que un concello en Galicia, en plena pandemia sanitaria, teña como prioridade retirar unha calle que estaba que atendía ao nome dun presidente democrático de Galicia durante 16 anos continuados, paréceme un gravísimo erro. Me dá a sensación que quen queda mal é que quen lle retira a rúa, máis que o resto de cidadáns. Creo que a política require un pouco máis de altura. De retirarlle unha rúa a un presidente democrático dunha comunidade autónoma, que foi, ademais, un dos pais da Constitución española, que ademais ten rúas noutras cidades onde goberna o Partido Socialista, e que a ningún alcalde do Partido Socialista se lle ocurriu retirar, pois acredita, insisto, que hai políticos que nun momento determinado, sorprendentemente, pois non están á altura da situación nin sanitaria nin política. Eu o lamento, porque me parece que me sorprendeu moito que o alcalde de Cedeira fixera isto. Pero, en fin, ás veces a xente se equivoca, e en este caso a mí me parece unha equivocación que nin Fraga nin calquer presidente autonómico de unha comunidade autónoma reiteradamente votado nas urnas merece este desprezo. Cuatro Televisión pregunta si entendemos que desde mañana no podremos movernos de ayuntamiento para ir a la playa y, en otro orden de cosas, pregunta cuándo arrancará la segunda oleada del estudio epidemiológico del Sergas. Las limitaciones del mando único están publicadas en el Boletín Oficial del Estado. Es verdad que a veces se publican a horas antes de que entre en vigor y a veces da lugar a determinados ajustes que en los próximos días o semanas probablemente se tengan que hacer, como se ha venido haciendo en los anteriores días o semanas. Yo es lo que le puedo trasladar, porque esta es la situación en la que vivimos en este momento en nuestro país. Sobre el estudio epidemiológico del Servicio Gallego de Salud, lo vamos a hacer, lo habíamos quedado en hacerlo y lo vamos a hacer. Hemos dicho que vamos a seguir las pautas de los epidemiólogos gallegos y lo que plantean tanto los epidemiólogos como el Comité Clínico del Servicio Gallego de Salud es hacerlo cuando transcurran 3 o 4 semanas de la finalización del primero. Creo recordar que el primero lo finalizamos entre el 8 y el 10 de mayo, por lo tanto, probablemente en la primera semana de junio podamos empezar otra oleada de miles de gallegos que vamos a testar si han tenido o no contacto con el virus y así ir teniendo más información para seguir tomando decisiones en las próximas semanas en Galicia. Por tanto, sí haremos un segundo estudio epidemiológico. Entiendo que a partir de la tercera o cuarta semana, una vez finalizado el primero. Faro de Vigo indica que o Goberno permite á Xunta regular o aforo no interior de bares e restaurantes entre un 30 e un 50% e quere saber que aforo permitirá Galicia. O Consello de Cultura e Turismo está, xunto co Consello de Economía e Industria, está testando cal é a opinión dos bares, dos restaurantes, das cafeterías, de todo este sector. Nos parece que pode ser aceptada a proposta da Xunta. A proposta da Xunta, antes de que sexa definitivamente aprobada, pero a nosa proposta que estamos transmitindo é que durante a primeira semana, é dicir, dende este luns ata o próximo, o aforo sexa do 40%, que é o actual, e na segunda semana se suba ao 50%. Criterios de prudencia nos aconsellan manter na primeira semana coincidir co que sinala o Goberno central e na seguinte incrementar un 10% ata chegar a un 50% de aforo permitido no interior de varias cafeterías e restaurantes. Esperemos que mañá podamos concretar si esta proposta que acabo de realizar se considera unha proposta definitiva. El diario.es, cando terá lista a Xunta o protocolo para as eleccións? Pensa poñelo en común co resto de partidos e, de ser así, cando? O protocolo, desde o punto de vista da Administración electoral, vai a ser sometido á consideración do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde. É así como facemos as cousas e como as plantexamos dende o principio. En todo caso, ese protocolo non é un protocolo que poda aprobar o Goberno da Xunta de Galicia. É un protocolo que lle corresponde aprobar á Xunta Electoral. Por tanto, será a Xunta Electoral a que aprobe, no seu caso, o protocolo que considere oportuno. Eu entendo que os partidos políticos poden presentar propostas á Xunta Electoral. Nós, como Administración pública, presentaremos unha proposta que estea validada polos médicos e polo personal sanitario do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, que mañá reúnese, como vén sendo habitual os pasados luns. Por tanto, insisto, unha vez que teñamos ese protocolo, remitiremos como Administración á Xunta Electoral e o resto de partidos políticos supoño que poden facer alegacións ou polo menos plantexar as súas consideracións á Xunta Electoral. Tamén é certo que estamos en contacto co Administración Electoral Vasca por entender que, dado que é o mesmo día as eleccións, haxan protocolos parecidos ou similares para votar en Euskadi como para votar en Galicia. Isto é o que lle podo trasladar. Europa Press apunta que el sábado pasado se aprobó en CECOP la movilidad de estudiantes para recoger apuntes con autorización de la universidad. Pregunta si ha recibido alguna contraindicación por parte del Gobierno que le haga incidir en esta cuestión ahora. Eu non quero... Perdón. Había otra más, la hago después. Sí, sí. Sobre las escuelas infantiles, si ha tomado la Xunta una decisión sobre la apertura de estos centros y si podrá ser esta semana. No tema de recoller os enseres e os apuntes dos estudiantes que estudan nunha facultade distinta á localidade onde viven, e estando estas en dúas provincias distintas, certamente o CECOP plantexou esta proposta, e parece sensata e parece razonable, foi froito das propostas dos propios estudiantes e das súas familias, remitimos á delegación do Goberno para a súa interpretación e para a súa aprobación no seu caso. Si non recordo mal, non estamos autorizados para tomar, é dicir, a interpretación foi desestimada. E, por tanto, por eso hoxe a volvín a plantexar. Pensamos, insisto, que os pisos están acabando, os alugueres, hai xente que xa non ten piso a partir de 1 de xuño porque o grau universitario xa non é necesario manter esa residencia aí, ademais porque a maioría das universidades, por non dicir todas, xa non teñen clases presenciais, e é lóxico que poden retirar os enseres, e incluso si puideran aforrarse unha mensualidade de piso sería, supoño, para as familias moi interesante, non? Pero, salvo que eu este equivocado, a delegación do Goberno en Galicia considerou que eso non se pode facer e, polo tanto, non autorizou esos desplazamentos. Por eso, volvín a reiteralo. Sobre as escolas infantís, como digo, é unha cuestión que hai discusión asistencial e médica. E eso nos propón unha actitude cautelosa. Cando os médicos están de acordo, o que hai que facer é seguir as instruccións sanitarias, as instruccións médicas. Cando a Sociedade Española de Pediatría e a Sociedade e os pediatras galegos non concordan, pois automáticamente eso hai que velo con maior meticulosidade e cautela. Si non recordo mal, a Consellería de Política Social ten unha reunión prevista, non sei se mañá luns ou pasado martes, en esta semana, cos directores e cos representantes das escolas infantís, e eu esta semana, dende logo, vamos a tomar unha decisión. Vamos a tomar esa decisión e a comunicaremos á comunidade educativa de 0 a 3 anos, que é as escolas infantís que dependen de política social. De 3 a 6 anos, que a competencia que corresponde á educación, está desbotada a posibilidade de abrir esas garderías infantís. De 0 a 3, esa é a discusión entre aspas que vamos a manter entre o luns e o martes da próxima semana. Galicia Confidencial, Abel Caballero dixo que é imposible evitar que veñan turistas do resto do Estado a Galicia no verán e que non se poden pechar as fronteiras. Está de acordo con el? Sempre que veñan turistas en unha situación epidemiolóxica similar aos galegos, por suposto. Nós queremos que veñan turistas a Galicia, xa o dixemos. E por eso, unha das decisións de buscar un oco onde menos riscos había de contaxios por turistas con situacións distintas e con circulación de virus distintos nos territorios de orixen, pois era facer a consulta electoral de forma inmediata. Agora xa sabemos que incluso o Goberno de España vai abrir o turismo internacional no mes de xullo. Por tanto, si no mes de xullo se pode haber turismo internacional, pode haber liga de fútbol dende xa, pode haber festas, o lóxico é que tamén se poda ir a un colexio electoral con todas as cautelas e tomar unha decisión democrática que elixir o Parlamento de Galicia nos próximos anos. A quen lle corresponde abrir as fronteiras de outros países é o Goberno central. E estou convencido que o Goberno central vai a ser absolutamente meticuloso cos países europeos, asiáticos ou americanos que podan vir a España e vai a fixarse moitísimo na situación epidemiolóxica de orixe nos nacións, nos estados de esos turistas que van a ter a fronteira española aberta a partir de xullo, dende o punto de vista de turismo internacional. Cadena SER pregunta se o feito de celebrar eleccións en plena pandemia e tras a crise sanitaria lle pode favorecer para revalidar a maioría absoluta. Pois me parece que é un razonamento que, en fin, que supoño que a inmensa maioría dos cidadáns de Galicia pois se estarán preguntando. O certo e verdade é que os cidadáns de Galicia van a votar en liberdade o 12 de xullo. Decir que unha pandemia favorece a un goberno, pois ás veces é moi cuestionable esa cuestión. Dende logo, como se pode vostede imaginar, a pandemia e a Xunta de Galicia non teñen ningunha relación directa ou indirecta, ao contrario. O que fixen foi o que faría calquer presidente autonómico de unha comunidade autónoma española, que é xestionar no ámbito do mando único aos servizos sanitarios con maior dilixencia posible. Pero, se non houbéramos adoptado decisións previas de facer novos hospitais, de ampliar os hospitais existentes, de facer máis centros de saúde, é evidente que a situación sanitaria en Galicia sería unha situación moi, moi insatisfactoria. Pola contra, grazas a esos investimentos dun novo hospital en Lugo, un novo hospital en Vigo, un edificio de hospitalización en Ourense, unha ampliación do Hospital da Mariña, unha ampliación do Hospital do Salnés, unha ampliación do servicio de urxencias na Coruña, unha ampliación das unidades de cuidados intensivos en Santiago, todo ese tipo de cuestións, por suposto que melloraron o tratamento dos pacientes nos hospitais, nos servizos de urxencia e nos centros de saúde. Listo, non hai máis preguntas. Moi ben, pois moitísimas grazas e ata a próxima.